Ben, vamos dar comezo á sesión extraordinaria do Pleno da Corporación do xoves 28 de novembro de 2024, que ten como único punto de orde do día unha serie de cuestións formuladas ou a formular polo Partido Socialista, grupo solicitante do Pleno, por tanto, ten a palabra o dito grupo. Perdón. Hola de novo. Dende o PSD de Rianxo voltamos a convocar un pleno extraordinario despois de haber solicitado esta información dende hai máis de 2 meses e o facemos co ánimo de obter información e, de ser o caso, poder aportar e facer as valoracións oportunas. Son moitos os puntos a tratar, polo que trataremos de ser o máis concretos posibles para que as respostas poidan ser tamén concretas. Antes de comezar, gustaríanos saber o funcionamento deste pleno extraordinario, se vai haber réplica por parte do noso grupo municipal e se vai haber valoración ou intervención por parte do voceiro ou voceira de Rianxo en Común, se propoñemos todos os puntos de seguido ou se prefire, para ser máis claros coa veciñanza que nos poida ver, ir tratando punto a punto, medida que consideramos que sería o máis axeitado para darlle claridade a este pleno. Ademais, solicitamos que nos responda ao mail sobre a elaboración do ROM. Non queremos que volva a decir que nós non respondemos a sabendas que neste último mail axuntamos a resposta de 2023. Esa da que non tivemos resposta. Gracias. O pleno funciona como funcionou o anterior pleno extraordinario e como funcionan todos os plenos. Formulan preguntas, eu contesto-as e non hai máis turnos de intervención. Formulen as preguntas todas xuntas, ao que rematen darei a palabra aos grupos da oposición por si queren ou non queren intervir, non só a voceira de Rianxo en Común, senón o voceiro ou a voceira do BNG, o voceiro ou voceira do Partido Popular, que queiran ou non queiran pronunciarse sobre as cuestións que formula o grupo e así. Entón, faga as preguntas que considere todas xuntas entre que o pleno non estea regulado, ten cousas boas e ten cousas malas. As boas para vostede é que non ten límite de tempo, con calma expoña o que considere, despois o resto dos grupos, e ao acabar pecho eu os turnos de intervención. Vale, gracias. Entón, vou unha por unha expoñendo, brevemente, así o consideramos. Vale. No que respecta ao punto 1, informe Lagares Oca SL para facer unha valoración dunha posible licitación do servicio de recollida de lixo e limpeza viaria. Dende o PSDG de Rianxo consideramos necesario e urxente remarcar a importancia de deseñar un modelo que non sobrecargue económicamente aos veciños e que contemple melloras para a reciclaxe e a xestión eficiente dos residuos, en liña cos obxectivos de sustentabilidade marcados a nivel estatal e europeo. Consideramos que debemos replantexar o servicio, pero, sobre todo, o modelo que nós temos en Rianxo. No que respecta á limpeza viaria, permítanos decirlle que non podemos facer o que vostedes están facendo actualmente, que é privatizar un servicio tratando de camuflar 100.000 euros. Insistimos en facer un modelo distinto ao actual, pero a sensación que temos no noso grupo é que imos chegar xustos a esa data do 8 de abril do 25 para poder adaptarnos á nova lei de residuos e solos contaminados para unha economía circular, a lei 7/2022. Punto 2, o PEXOM. O PSOE de Rianxo insta ao grupo de goberno a explicar o estado do PEXOM e convocar reunións informativas para aclarar dúbidas a veciños e aos grupos políticos. Reiteramos a importancia de abordar de maneira clara e transparente o estado actual do Plan Xeral de Ordenación Municipal. En plenos anteriores xa solicitamos información sobre este tema e, aínda que agradecemos ao alcalde a remisión de informes técnicos, como o de Costas, consideramos imprescindible tratar esta cuestión dende o punto de vista político.
É necesario que o grupo de goberno convoque unha reunión informativa na que, co apoio de persoal técnico, se resultase necesario, expliquen aos grupos políticos os seguintes aspectos: estado actual do PXON, prazos previstos para a súa aprobación definitiva, enfoque e prioridades nas que se está traballando a nivel municipal. Ademais, instamos a este goberno a organizar unha reunión aberta cos veciños e veciñas de Rianxo. Este paso é crucial para aclarar as múltiples dúbidas que afectan á cidadanía, especialmente en casos como veciños afectados por situacións de fora de ordenación que necesitan entender como lles repercute o PXON. Persoas pendentes de obter permisos para construir ou desenvolver proxectos nas súas propiedades. Persoas pendentes de licencias. Este é un tema que no pasado foi prioritario para o grupo agora no goberno, por iso consideramos imprescindible demostrar ese mesmo compromiso dende a acción. Non basta con exixir respostas ás alegacións cando estaban na oposición. Agora corresponde actuar con dilixencia e responsabilidade. Dende o PSOE de Rianxo insistimos en que debe ser unha xestión participativa e transparente, pois dispoñer do PXON beneficiará tanto a administración como aos veciños, que nos agradecerán un esforzo por resolver as dúbidas e preocupación de maneira directa e accesible. Seguinte punto, implantación do contenedor marrón. Solicitamos información sobre este proceso de implantación que xa debería estar feito a día 31 de decembro de 2023. Non nos vale que se remita ao Estado de situación sobre este tema en outros concellos, como xa fixo en outras intervencións a este respecto. O que nos importa e nos atañe é a situación de Rianxo. O que non entendemos é que o contenedor marrón se este utilizando para todo menos para o que é o seu cometido. Vémolo en festas, romerías e demais eventos municipais onde está como un nicho onde tirar de todo sen criterio. Preocúpanos como se vai concienciar despois a xente que agora o ve como contenedor para as festas, xa que a súa correcta implantación vai ser moi importante para o futuro tratamento de residuos orgánicos no noso municipio. E, sobre todo, que mensaxe demandamos aos máis cativos que traballan no colexio, a reciclaxe, separación de residuos, están vendo que o contenedor marrón en Rianxo é para todo menos para o que se lle di. Inclusive para suplir o mermado parque de contenedores municipais. Dito isto, recordámoslle que os contenedores das aldeas seguen sen limpar, tanto os contenedores como os arredores destes. Moitos están sen rodas e en sitios pouco accesibles se non vas con botas de auga. Sin fixacións que, con pouco vento que veña, xa andan a tumbos por aí. E isto, sen alcalde, case un ano e medio despois de que xurasen o cargo. Políticas verdes, de sostenibilidade e respeto ao medio ambiente. Estamos aquí para dar exemplo. Pouco a pouco, con boa letra, sí, pero non eternizarnos no tema. Punto 4. Pago medio a proveedores. Ya se demora nos pagos en 2024, xa sabemos que, se culpa a Adolfo, a Mari Carmen, a calquera remítome ás súas palabras de non fai moito tempo, menos ao seu goberno. Pero analicemos os datos que esos non nos van a mentir. No cumprimento do período medio de pagamento, o artículo 4.2 da lei que así o regula, establece que enténdese que existe sostenibilidade da débeda comercial, cando o período medio de pagamento a proveedores non supere o prazo máximo previsto na normativa de morosidade. A disposición adicional quinta de dita lei establece que o pago medio a proveedores será de 30 días. Os datos deste pago calculados no exercicio 2023 foron o seguinte: no primer trimestre 24,34 días, no segundo trimestre 21,22 días, no tercer trimestre 32,07 días e no cuarto trimestre 7,27 días. Salvo no terceiro trimestre, o dato do pago medio a proveedores foi satisfactorio, por debaixo de 30 días. O exceso registrado no terceiro trimestre pasa de límites só por 2,07 días. En 2024 os resultados foron peores, xa que a data de emisión deste informe as facturas incluídas na conta que non contaban con crédito orzamentario están pendentes de aprobación.
no primer trimestre o pago medio a proveedores foron 48,95 días, no segundo trimestre 72,47 días e no terceiro trimestre 125,19 días. Podemos entender que as facturas pendentes derivadas da acción do anterior alcalde, das decisións da alcaldía previas ás eleccións, poidan ser elevadas e lastren o inicio de calquer grupo entrante, pero vostedes non fixeron máxima económica, vostedes recibiron o apoio dos grupos municipais para darlle viabilidade a destinar o POS adicional a gasto corrente, remanente de tesorería 2022 a gasto corrente e remanente de tesorería 2023 a gasto corrente. Estas accións son as que corrixen ese desaxuste, non a súa proposta de goberno. Como decíamos, esas facturas podemos desglosalas por data de presentación, sendo o resultado que as facturas correspondentes do 2024, un 59,2%, corresponden xa a un goberno íntegro de Xulián Bostelo. Debemos insistir en cumplir as indicacións de intervención e ter rigor orzamentario. Hai un suplemento de crédito para gastos diversos do exercicio 2024, de actuacións diversas relativas a distintos servicios municipais, con un orzamento aprobado en xullo de 2024 e que en novembro necesita 451.396,75 euros. En xuño de 2024 xa advertimos esta situación na xestión de Rianxo en Común, non hai créditos suficientes, un motivo máis que claro para a non aprobación do orzamento. De seguro non toda a culpa é do goberno anterior. Debemos recordarlle que hai unha empresa a que lle deben vostedes 15.000 euros e aínda a día de hoxe non cobrou. Ese é o verdadeiro problema que vemos nesta xestión económica. Falta de rigor e criterio. Vostedes queren facer o que urxe e non o que poden. E iso deriva en que hai ben pouco tempo tivemos que suplementar o orzamento 2024. 4 meses despois da súa aprobación con 450.000 euros. Isto advirte o que decíamos, o orzamento 2024 non permite cubrir os créditos necesarios para desenvolver esa actividade. Motivo máis que suficiente para que estes non fosen aprobados, como dixemos antes, ni moito menos aprobados e validados. Isto, sumando as accións que vostedes propoñen como forma de goberno, de facer sen autorización de pagos, sen informes, gastos de ata 30.000 euros, traballos de hasta 100.000 euros, supón que as empresas tarden en cobrar. E, sobre todo, remarca que vostedes non pensan, ou si pensan, pero daquela maneira, na economía municipal. Licitar de un informe de intervención é unha medida de mellora de gasto, xa que supón aforro. Estaremos pendentes a estas facturas. Por todo o expresado, consideramos urxente nesta legislatura axilizar o portal de transparencia para expoñer os datos do seu goberno, sendo a transparencia, ademais, unha medida no seu programa electoral e outra moi urxente, e da que falaremos despois, é de dotar de persoal o Departamento de Intervención. Non nos valen excusas, queremos feitos de mellora. O seguinte punto, xestión laboral do alcalde do Concello de Rianxo. Neste punto vamos a recalcar que non vemos cambio algún con respecto á xestión anterior. O que nos queixamos neste punto son das horas extra que fan traballadores e traballadoras do Concello que nada teñen que ver co seu posto de traballo. Véase, por exemplo, a xestión da recollida do material benéfico para Valencia. Un tema sensible e para que a veciñanza de Rianxo respondeu dun xeito increíble, pero dende a alcaldía deciden poñer o punto de recollida no salón de plenos, aínda que a accesibilidade non é a mellor de todas para este cometido, e tampouco se tivo en conta que é un material que ten que ser paletizado, inventariado e que ten que ser cargado para o seu transporte. O salón de plenos non foi a mellor das ubicacións posibles. Pero, bueno, vamos a comprender o despiste na idea, e para revertir dito despiste o actuar a nivel municipal e tirar de asociacións e voluntariado para axudar a este cometido, decide avisar a membros do seu partido e amigos, mobilizar ao personal de obras para que carguen todo este material para o cuartel vello.
A esas horas nos referimos das que nos queixamos, horas que un departamento fai sen ser o seu traballo, e mentras os veciños teñen aspectos que deben esperar polas súas decisións. O que pretendemos con esta pregunta, señor Bustelo, é que dote de persoal aos departamentos de forma urxente. Urbanismo, recaudación, servicios sociais, intervención. Descoñecemos se hai informes dos departamentos advertindo destas situacións de traballo, descoñecemos se hai algunha advertencia por parte do comité de empresa en base á sobrecarga de traballo e será posibles baixas por esta sobrecarga, pero é especialmente grave que vostedes non resolvan estas situacións. Unha realidade, por exemplo, veciños e veciñas con cita en agosto coa asistenta social e a día de hoxe están sin ser atendidos. Xudguen vostedes mesmos. Seguinte punto, inauguración da biblioteca. Falamos da inauguración oficial, non facemos alusión a fotos do interior e exterior do edificio que poidan andar polas redes. Simplemente, a pregunta é para cando? Si nos din vostedes que están esperando para inaugurala, creemos que sería unha situación extraordinaria, a sabendas que dende 2023 xa sabemos que se necesita de estanterías, libros, servicios, proxectos, persoal. É doblemente grave que en xullo de 2024 aprobou vostede un orzamento. É triplemente grave que en novembro de 2024 aprobou vostede un suplemento de crédito de 450.000 euros. Da igual a forma da que o vexamos ou da que o pretendamos ver, pero necesitamos poñela en funcionamento canto antes. É máis, xa debería estar en marcha. Por dar un exemplo, este Nadal sería unha data magnífica para facelo. En canto ás obras, podíamos nombrar moitas, Quintáns, Vilas, Centro Cultural de Taragoña. Ben seguro, todo o mundo agradece que se lle dé unha boa limpeza, pero se nos pode dicir cando se vai resolver a lamentable situación deste centro para darlle a operatividade que se merece aos veciños e veciñas de Taragoña. O abastecemento da Gurata, abastecemento da Marquesa e a Devesa, a colación do rogo que viña antes, como é posible que se diga aos veciños e veciñas que deben pagar 1.500 euros e se escude de novo no goberno anterior. Vostede entrou para dotar de aire fresco este concello, sobre todo ás portas da aprobación do post-2025. Asfaltados, para que se entenda ben, nos encantados de que se asfalten hasta a entrada sur ao campo de fútbol de Vilas, que se por outra banda vais usar cada 2 semanas, pero bueno, creemos que eso debe ser a consecuencia de ter un criterio claro e de ter asumido prioridades. Que lle decimos entón aos veciños de Tronco, de Taragoña, das Adelos, da Buín, de Mequiz, do Souto en Isorna, que a culpa foi ou era de Luces de Vilas, que xa se preguntou. Seguinte punto, contratos de servicios pendientes de licitación con data 1/11/2024, previsión e estado actual. Como están os contratos de abastecemento e saneamento? A xestión da EDAR? Como está o contrato de recollida de lixo e limpeza viaria, aínda que, bueno, xa falamos del? Como están os contratos de xestión do servicio do SAF? Teñen pensado municipalizar? De ser así, en que situación está? Como está o contrato do servicio de mantemento de luminarias? E o contrato de suministro eléctrico? Como está o contrato da piscina municipal? Por primeira vez en 15 anos este servicio está sen contrato. E vendo a situación de instalacións veciñais de instalacións veciñas, nesta situación non nos dá tranquilidade para os veciños e veciñas que fan uso deste espacio. No pleno pasado, vostede botounos unha retórica ao PSDG de Rianxo, que por outra banda leva sin ter a alcaldía plena dende 2011, pero vostede nun intento, non sabemos moi ben por qué, con tan medias verdades, e trata de amosar á veciñanza o mal que o fixeron facendo esos contratos por urxencia. Si tan mal están,
porque vostede non os cambia? Sin tan mal o fixeron os de antes, porque vostede non lle di á veciñanza que licitou máis de 2 millóns de euros pertencentes a proxectos do goberno anterior. Pero vostede non fala do que fixo para resolver estas anomalías contractuais. A única que vostede podía evitar, que era o contrato da piscina municipal, deixouno finalizar sen previsión de servicio futuro, co risco que eso supón. O estado dos investimentos aprobados a 1 de agosto de 2024, a aprobación de cambio de finalidade de préstamo. Solicitamos copia das facturas de execución destes proxectos e saber, no caso de non desenvolverse, o estado dos mesmos e a situación actual de execución, previsión, as actuacións sería a colocación da tarima nas antigas escolas da Atalaya, actual sede do CRA, a adquisición de material para o desenvolvemento do programa Sintaxe, postes e redes de voleibol para as praias, mellora de seguridade no pabillón polideportivo José Manuel Abuín Chema, instalación deportivas Nevera, instalación deportivas protectores de canastras, investimentos de reposición nos banquillos do campo de fútbol municipal da Lomba, investimentos de reposición na grada sur do campo de fútbol municipal de Vilas, instalacións deportivas, reposición de portas nos campos de fútbol municipais, mobiliario e equipamento para as dependencias municipais. E por último, o estado das mocións presentadas dende 1 de xullo de 2023 a 1 de novembro de 2024. Votamos en falta, e creo que non somos os únicos, a convocatoria da comisión para o seguimento do estado das mocións. Foi algo que consideramos prioritario para poder levar un seguimento e poder aportar e participar dos proxectos ou servicios propostos. A día de hoxe non sabemos nada e impide e moito poder levar un control do exposto e do traballo realizado para cada unha das propostas. Sin máis, gracias. Moi ben, moitas grazas. Como dicía, abro o turno por se algún grupo quere intervir. Sí, ven acá, ten a palabra. Moitas gracias. Nós simplemente queremos decir que non compartimos esta maneira de actuar do grupo do PSOE, xa que nos parece que se está facendo un uso desacertado destes plenos extraordinarios que se están solicitando. Parecenos que é un uso que non é funcional, que non é práctico, que non é necesario, xa que as cuestións que se están traendo nestes plenos poderían incluirse como preguntas, como rojos, dentro de un pleno ordinario. Xa que ata agora non se están facendo ninguna proposta, ninguna proposta de acordos que haxa que debater, que ao mellor sí que puderan xustificar un pleno propio. Por lo tanto, parecenos un uso abusivo que, ademais, implica uns gastos extra, uns gastos que nos parecen innecesarios por ter un pleno a maiores. Entendemos que se está optando por esta vía, por esta ferramenta, porque se están deixando preguntas rojos que que foron formuladas polos diferentes grupos, tanto polo PSOE como BNG como PP, que están aínda sin resposta. Entón, entendemos que isto non debe ser así, polo tanto, novamente rogamos que se retome o regulamento da organización da Corporación Municipal e que, mentres non se aproba este regulamento, rogamos que se faga un uso responsable, útil e funcional dos plenos, que se usen as ferramentas que dispoñemos as conselleiras e os grupos municipais dunha maneira responsable, e rogamos ao grupo de goberno que todas as preguntas sexan contestadas e os rojos recollidos. Moi ben, moitas grazas. Non sei se algún grupo, sí, Partido Popular. Boas noites. Reiterar as palabras que di a voceira do BNG. A idea tamén vai por aí. Non vemos
a convocatoria deste tipo de plenos, os efectos van ser mínimos. Creemos máis ben que é máis ben un afán de protagonismo a reiteración deste tipo de plenos que conlevan un gasto que podría ser evitable. O que sí tamén recalcar eso, que exixir ao equipo de goberno a contestación aos requerimentos que se fan, as preguntas, as mocións presentadas, intentar encauzar isto para a ver se entre todos podemos enhebrar isto para que fluya dunha maneira máis funcional e que nos vexamos todos reconhecidos. Vos como parte gobernante, nós como parte que fiscaliza e que leva ese seguimento. Entonces, a ver se encauzamos estes temas. Sí que quería facer mención ao punto 1 que trae aquí a colación o BNA, co informe de Lagares Soca de recollida de lixo. Agradeceríamos, reitero, a colaboración e participación entre o Goberno e o resto de grupos, sea o PSOE, sea a BNG, sea PP ou seamos todos. Unha colaboración porque esas decisións que se queiran adoptar ao final van ter que vir aquí a pleno e van ter que ser apoiadas e refrendadas por nós. Entonces, queremos ser partícipes de alguna forma no que vai a vir despois aquí a pleno para poder votar. Entonces, na medida do posible, intentar encauzar tamén este tema. Este e outros proxectos que se vayan a levar a cabo. Co borrador que se pasou aí, que é un tocho de borrador, que hai moitos puntos que poderían ser mellorados de cara a unha optimización de servicios e ventaxas económicas para as nosas arcas municipais e ao final para os nosos veciños. De aí que se solicite a participación neste proceso por parte dos implicados que vamos a ter que validar estas cousas. Moitas gracias. Moitas grazas. Por suposto, estou de acordo con todo canto se dixo. A solicitude de... Creo que xa dixen como vai funcionar o pleno e así vai funcionar, non? Falaron os grupos, agora acabo eu e pecho a ronda de intervencións. A solicitude do pleno, tanto este como o anterior, carece de sentido, non así de fundamento, están amparados pola legislación vixente e podeno facer. En calquer caso, entendo que todo canto se dixo puido dicilo media hora antes no turno de rogos e preguntas que ten cada mes. Aquí, ademais, poderíamos ter os plenos cada 2 meses, non é así. Esta corporación decideu que foran cada mes, e cada mes se fan preguntas e se intentan contestar a todas, e se non poden as facer por escrito, ou ademais poden vir calquera día, petar na porta, estarei encantado de atendelos e responder calquera cuestión que queiran formular. Pero, non era entendo que non tiña cabida no pleno ordinario estas preguntas que formulan, entón hai que solicitar un pleno extraordinario para abordalas, no que, efectivamente, ten gastos, ten repercusións tamén neso que falan vostedes da xestión laboral e ten unha serie de cuestións. Cada pleno aproximadamente te supón un gasto de 1.500 euros, supón ademais a apertura dun expediente, a tramitación do mismo por parte dos servizos técnicos, e supón cargar de máis traballo a quen xa ten moito traballo. Entón, recapaciten tamén no que nos afean, recapaciten cal é a súa labor respecto do mismo, non? Estou falando eu, teña respecto á palabra da presidencia. Vou ir contestando aos asuntos, por suposto, non? O resultado do informe, entendo que o conocen, porque o informe facilitóuselles a maior brevedade desde que o solicitaron. Se o solicitaran antes, remitíeselle antes. Solicitaron agora, remitouselle agora. Trátase dun borrador, dun texto elaborado por a empresa que se menciona fai uns meses e está aí. É dicir, efectivamente, si nós tuveremos intención de que ese borrador se convertira nunha proposta definitiva para o mes ou para o seguinte, estaríamos falando deso e estaría habendo as comisións pertinentes, etc. Non é o caso. É dicir, ese borrador fíxose, ademais, vou dicilo, neste caso, reconozo así, era un traballo que non empezou este goberno, un traballo que empezou o goberno anterior, con esta mesma empresa, que ademais fixo outros traballos semellantes para a corporación anterior,
un traballo que estaba máis ou menos en marcha e que nós decidimos continuar con esta empresa que tiña xa un traballo feito previo importante. Entón, plantearonos un borrador, un resultado que estimamos moi importante, non só para diseñar posibles vías de traballo, sino tamén para ter unha visión inicial e fundamental, que é o informe económico-financeiro que calquera procedimento de licitación ten que ter, non? Se tuveran unha ocasión de botar un vistazo, ven que máis ou menos cambiar o servicio actual por un servicio semellante ao que se recolle nesa proposta supón triplicar ou cuadriplicar o gasto que a día de hoxe ten un servicio para nós. Estamos falando de 1,5 millón de euros da licitación, cando por hoxe o servicio ten un custo moito menor. Tamén posiblemente teña moitas máis eivas que as que podría ter, pero para poder multiplicar por 3 o custo do servicio, primeiro temos que tamén ver como imos financiar, non se fai dun día para outro. Ademais, no marco de todo este proceso no que estamos inseridos, comentarei máis adiante tamén, houve novedades, mencionaba vostede mesma, houve novedades, houve a aprobación da lei estatal relativa a chans contaminados, que supón unha serie de modificacións na prestación do servicio e unha serie de modificacións nas ordenanzas fiscales dos consellos en todo o canto ten que ver con como se leva a cabo este servicio, que naquela altura non estaban contempladas porque a lei non estaba en riba da mesa. Desde aquela houve modificacións tamén que ten que ver con o SOGAMA e co que ten que ver co seu canon, e iso hai no que prever tamén, e hai no que incorporar a unha posible licitación. Houve unha serie de cousas que nos obligan non só porque xa teríamos que facer un traballo continuado a partir dun borrador de, bueno, vamos a estudiar o borrador, vamos ver carande imos, senón que ademais xurdiron moitísimas outras cousas novas que debemos ter en conta xa non só na xestión do servicio, que tamén, sino no financiamento do servicio, que é a parte fundamental a día de hoxe, non? Si todos aquí estamos de acordo en que, bueno, vamos a multiplicar por 4 o servicio e vamos a multiplicar por 4 ou por 5 a tasa. Estamos todos aí a unanimidade do pleno para facelo? Bueno, pois empezamos a falar mañán. Pero, de entrada, tamén temos que definir para onde queremos chegar. E salen outras cousas que comento con detalle despois. E hai a necesidade do colector marrón. E hai un proxecto mancomunado de levar a cabo do que falo 1000 veces. Non queren que fale de outros consellos. É fundamental falar de outros consellos. Consellos, ademais, nos que gobernan e cos que este traballo está levando a cabo. Levantan o teléfono e consúlteno. Entón, este traballo mancomunado conxunto está se levando a cabo. Vostedes, cal é a decisión que teñen? Damos carpetazo, rompemos relacións con outros consellos neste sentido, traballamos nós solos? Non? O camiño é outro, desde o noso punto de vista, no conxunto dos gobernos que neste momento están na mancomunidade. Entón, é un traballo lento, moi lento, que require moita reflexión e que require xa non só ver onde queremos ir, que é fundamental, senón ver se somos capaces de chegar desde o punto de vista económico e financeiro. Boten un vistazo ao informe, ahora que o teño, non? Entón, bueno, pois aí está a cuestión. E, ademais, eu creo que isto, o punto primeiro xa ten que ver co que falábamos antes, é dicir, aquí o que se pregunta contéstase e a información que se solicita dáse. O informe económico desta empresa, cando solicitaron, douselle. O que non se lle pode dar é, claro, que queremos un informe detallado do estado de execución. Comprenderán que non lle vamos dar para a semana, nin seguramente para o mes, porque bastante temos como priorizar o día a día, como para ainda para arriba cargar os departamentos de informes puntuales de calquera cuestión que se antolle a un determinado grupo. Bueno, efectivamente, teñen o dereito de formular as preguntas que consideren, pero as capacidades que podemos ter ou que poden ter os departamentos técnicos para afrontala, pois son unhas ou outras. E ten que ver ca xestión laboral da que alude. No Pexón o mismo. Aí xa non é que xa non o solicitaron. Entrou un informe desfavorable de costas a respecto do Pexón e puxo ao conhecimento dos grupos. Non sei que máis queren saber. Queren abordar, comentaba vostede, queren abordar políticamente o informe de costas. Non hai moito político que analizar. A parte política do Pexón está feita. Fíxose durante os últimos anos, particularmente a última legislatura, por parte da Corporación Saínte, coa empresa redactora, co equipo redactor, fixeron un traballo político e técnico que define cal é o plan xeral, o que se estimou que era o plan xeral de Rianxo naquele momento que se necesitaba, someteuse á votación da corporación anterior, saiu adiante e sigo o trámite correspondente. O trámite correspondente xa non é político, é técnico.
solicitouse a partir de aí os informes que proceden, un deles, insisto, o da Dirección Xeral de Costas. A Dirección Xeral de Costas tardou prácticamente un ano en emitir o seu informe. A Dirección Xeral de Costas depende dun ministerio que era recordado do Partido Socialista. Poden pedir as explicacións pertinentes aí. Por que tardou tanto? Non o sei. Tardaron. Entón, cando chegou ese informe, di infórmase favorablemente por estas cuestións, etc. O equipo redactor terá que coller o informe, terá que solventar esas cuestións técnicas que se piden que solventar, volver a remitir o documento á demarcación ou á Dirección Xeral de Costas, e será a Dirección Xeral de Costas quen diga, ben, agora está, agora non está. E a partir de aí o seguinte paso. Que pode facer esta alcalde ou esta corporación? Bueno, levantar o teléfono e dicir, facedo o informe o antes posible. Pero políticamente non sei que se pode abordar. Podemos xuntar unha e outra vez, e falar do Pexón, pero o Pexón está aprobado e está en trámites de aprobación definitiva coa redacción dos informes pertinentes, nos que hai que plantear e solventar cuestións técnicas que teñen que ver cos departamentos que se pronuncian ao respecto. E esta cuestión que se plantea desa Dirección Xeral de Costas e que conocen porque lles facilitamos o informe aínda sin que o pediran, pois é que ten que solventar o equipo redactor. E a partir de aí será a Dirección Xeral de Costas quen terá que estimalo ou non. Non hai moito máis que falar do Pexón, creo eu. Pero, bueno, igual estou equivocado, non? Falábamoslo antes, efectivamente. A implantación do colector marrón está pendente, pero está pendente porque está no marco desto. Non ten sentido implantar un colector marrón cando en paralelo estamos pensando que vai ser do noso servicio de recollida de lixo. Creo eu. Ademais, vamos a ver, efectivamente, no orçamento prevemos a implantación do colector marrón. Hai unha cantidade no orçamento para implantar o colector marrón ou para empezar a implantar o colector marrón. Pero, insisto, no marco dun traballo máis amplio que ten que ver coa renovación do contrato de recollida do lixo e cun traballo máis amplio que ten que ver coa posibilidade de compartir ou mancomunar o servicio con outros concellos. Que eu creo que é unha oportunidade histórica que temos a día de hoxe na mancomunidade. O feito de non só compartir afinidade para levar a cabo determinado tipo de políticas, senón ademais compartir metas no que ten que ver cos servicios públicos. E neste momento, para fortuna, eu creo, da mancomunidade, temos a 4 gobernos que están de acordo en abrir a mancomunidade de municipios a prestar máis alá que servicios de índole turística. Eso é unha boa noticia, pero eso non se fai dun día para o outro. E eso exige un traballo conxunto e cada un ver as súas puntos de partida, as súas posibilidades, as súas necesidades, etc. Si neso temos que esperar un pouco máis do que nos gustaría para levar a cabo certas actuacións como o colector marrón, eu creo que vale a pena. E ademais súmase, insisto, que dixía antes, a Lei 7/2022 de solos contaminados, que prevé unha serie de cuestións que nadie contaba con elas e que, ademais, olvídase dos concellos pequenos e dos concellos medianos. Absolutamente. Porque nos impón unha serie de condicionantes que deberemos ter que recoller nas nosas ordenanzas, por certo, antes de marzo, que son imposibles de asumir. Imposibles de asumir. E aprobou no Goberno Central. Non foi o Consello de Rianxo, foi o Goberno Central. E puxo na lei. Os concellos terán que ter ordenanzas que fajan rendible, que non sea deficitario o servicio. A ver como facemos. Porque tampouco non nos pode dar ganancia. Temos que clavalo ao céntimo. A ver como facemos. E ademais dinos, cada usuario, cada veciño ten que pagar polo que xera. A ver como facemos. Habrá que revisar o que vota cada un ao colector. Ese tipo de cuestións que non lle afectan ao Consello de Rianxo, que lle afectan a todos os municipios do Estado español, aínda non hai un que atopara como resolvelas. Nin o primeiro. Entón, temos un traballo importante que facer de renovación do servicio, temos un traballo importante que facer que ver como financiamos o servicio a corto e medio plazo, e temos outro traballo máis importante que facer de inmediato, que é dar resposta á legislación estatal que nos están impoñendo e que nos está dificultando esa previsión a medio plazo. Entón, bueno, efectivamente, sean críticos e sean exixentes, pero, sean razonables. Sean razonables, porque eu creo que moito máis que se pode facer e de nada ten plantear un servicio que un mes despois nos prevén cambiar.
ou nos prevén modificar como vamos financiar. Vamos ir paso a paso e vamos ir afrontando estes retos que nos van poñendo e a ver como somos capaces, insisto, económicamente tamén de facerlle frente. Falan do período de medio pago a proveedores. Non sei, ás veces que o expliquei xa. E aparte, teño que dicir tamén, non é unha cousa novidosa. Fan unha serie de preguntas, pero polo medio soltan de todo, do que vai saindo, referencias que, ou poñendo na miña boca cousas que non dixen, me volví a mencionar incluso 2.500 euros, eses famosos. Bueno, eu nunca o fixen e non o vou facer. É dicir, eu non vou mencionar aquí a persoas, eu non culpei a fulano nin a fulano dos males deste Consello. Hai que falar de responsabilidades políticas que, aínda que non lle guste, heredan os grupos. Non hai persoas que xeraran máis ou menos dificultades. Mencionaba a vostedes, eu non vou facer. Pero o período de medio pago a proveedores este ano xa se explicou na aprobación do crédito extraordinario, é o que o motiva porque está elevado. Está elevado porque temos 1 millón de facturas pendentes de abonar. Se temos 1 millón de facturas pendentes de abonar, evidentemente o período de medio pago sube. Eu creo que é de lógica. Se van entrando, non se poden aprobar porque hai outras pendentes, entón o período de medio pago vai se incrementando. E ademais, xa o dixen, xa o saben, ou vivimos durante este ano, e incluso estamos vivindo neste momento, unha falta de persoal no departamento responsable da materia importante. Mencionaba vostede a necesidade de dotar o de máis personal, efectivamente. Pero que xa non só é que non teñamos máis, é que os que tiñamos, pois non estuvemos, por distintos motivos, polos que foran, e tratamos de poñer os medios para solventar esa situación, asinando, xa o dixen, convenios con outros municipios para que nos botaron a man nese sentido. Pero, aínda así, pois, bueno, o día a día non para, e a cantidad de traballo é a que é, cando o persoal, polo que sea, se ten que ausentar, pois eso notase. E notase, entre outras cousas, nesto que mencionaba. Pero, ademais, notase porque, insisto, é que pasou o outro día, hai 15 días. Hai un elevado número de facturas que había que aboar. E se non están esas facturas aboadas, o período de medio pago a proveedores incrementase de maneira poderosa. Tamén, cando dispoñemos do crédito extraordinario e se abonen esas facturas, o período de medio pago a proveedores baixará de maneira exponencial. Pero tampouco non se me ocurre vir aquí a dicir que bons xestores somos, mirade canto baixou. Non, evidentemente, ten que ver con iso. E o primeiro trimestre do ano que ven será tamén máis baixo, claro. Pero é lógica, quero dicir, vendo que este pleno acaba de facer. Non hai que buscarlle moita máis explicación, vamos. E, bueno, o da xestión laboral, eu, sinceramente, eu quedei escandalizado. Xa non só que formulen, bueno, está ben que formulen, pero xa incluso mencionar as donacións a Valencia, o sea, é espectacular. Espectacular, sinceramente. Ademais, voulle dicir, para que o sepan, de mal gusto, además, mencionar os traballadores municipales que participaron nesto, que participaron voluntariamente porque sí se ofreceron. Houve algúns que participaron porque quixeron, houve outros que se ofreceron e non participaron porque se estimou necesario. Non se estimou necesario. E participou quen se veu a ofrecer. E os que se verían a ofrecer, algúns poden ser amigos meus, outros poden ser compañeros de grupo, ou de outro grupo se viñeran. Ou traballadores municipales, quen quixo naquel momento dixo, oi, fai falta que vos bote unha man. Pois sí, vente. Pero, no caso no que vostede menciona, non houve ninguna sola hora extra de ningún dos que participou ali para facer ese traballo. Ninguna. E os traballadores que participaron fixeron de maneira voluntaria e altruista. Porque tamén o fan. Non se lles ocurriría para a labor que estaban levando a cabo exixir unha hora extra. Faltaría máis. Pareceme, sinceramente, moi de mal gusto mencionar iso. Incluso sacou por que se puxo no salón de plenos. Nós recibimos unha chamada de auxilio da Federación Valenciana de Municipios e Provincias, na que nos dicía, quero recordar que era un xoves á noite, un merres á noite, nos falta material de axuda, merres á noite. E o sábado á mañán, nós intentamos vir para aquí a traballar. Temos xuntarse ao grupo de goberno, sacar adiante cousas que quedaron da semana, organizar un pouco. Estimando que íbamos a estar aquí, dixemos, bueno, pois quen queira vir e poida traer material de axuda, que o faja. E xa que estamos aquí, que a porta aberta, pois deixámoslo no salón de plenos.
sorprendeume e apabulloume a cantidad de axuda que veu ese día. Todo o que tiña pensado facer ese día de traballo non puiden facer, só estuvemos subindo e baixando o material. Da cantidad de xente que veu, que iba ao supermercado e viña a ter material, todo o día, toda a mañán. Incluso berrándonos, porque parábamos a unha e querían vir pola tarde a tener máis. Efectivamente, eso foi así. Entón, cando a cousa se normalizou, volvemos ao día a día, aquí, evidentemente, non podían quedar as cousas. E fixemos ese traslado ao cuartel vello. E fíxose polas tardes con xente que quixo colaborar. Algúns do grupo do goberno, algúns do partido do grupo do goberno, outros de fora, e outros traballadores municipais que dixeron: fai falta que botemos unha man. Pois botamos unha man. E punto. E ademais, é que está aí, é dicir, entre mañán e a vindeira semana imos aprobar unha oferta de empleo público para o ano 2024 cun total de 21 plazas, das cales 2 delas son de nova creación. Técnico de tesourería, técnico de recaudación, perdón, e arquitecto técnico. Plazas incluídas no orçamento 2024. Votaron en contra do orçamento 2024. Dotar novas plazas nos departamentos que fai falta, hai que contemplarlo no cadro de persoal e dotales económicamente. O arquitecto técnico creo que foi unha demanda do Partido Socialista desde o primeiro pleno da legislatura. Porque era necesario para o departamento, entendo, de urbanismo, e ustedes conocían esa necesidade. Entón, trouxeron unha moción para esa finalidade. Inclueuse eso no orçamento. Votaron en contra do orçamento. Agora o que fai falta é noutro departamento. Ese xa non facía falta. Ese non facía falta. Entón, insisto, sean críticos e sean exixentes, pero sean razonables e sensatos co que plantean, e además consecuentes cos seus propios feitos. E además pregúntense, efectivamente, canto aumentou a plantilla nos últimos anos. Vostedes falaba de que estuveron pouco tempo na alcaldía últimamente. Vostedes levan gobernando en Rianxo desde o comezo da legislatura excepto 4 anos, además este último. Excepto 4 anos, gobernaron o resto todo. Además este último. Canto aumentou a plantilla nos últimos 20? E mencionaba tamén o Departamento de Servicios Sociais, porque tamén desconocen cal é a situación do departamento. Ten que vir a este pleno extraordinario a consultar cal é a situación do departamento. Falámoslo hai outros 15 días. Bueno, no departamento, neste momento, hai 2 situacións de incapacidade temporal. Para suplir eso, no momento no que temos conhecemento, activamos os chamamentos da lista de sustitución da que dispoñíamos. Agotamos a lista ao completo, non había ninguna persona disponible. Sacamos a convocatoria dunha ampliación de lista. Está publicada no BOP, está publicada en canto sitio corresponde, na página municipal. Bueno, hai unha primeira lista de admitidos e excluídos. Convócase os tribunal correspondente para que faga as evaluacións. Publícanse esas listas, fanse os exames de nivel de galego e dos que corresponda, fanse os desempates que corresponde facer. Vamos sumando semanas. Apróbase definitivamente a lista fai 2 semanas. Empezamos cos chamamentos. As persoas que se poden incorporar solicitan aplazar un par de días. Outras, bueno, pois non poden pola situación na que están. Entón, seguimos facendo os chamamentos. O lunes que ven empezarán a traballar 2 persoas no departamento. Pero o que fixemos no momento no que sabíamos que aí va a haber ausencia do personal foi traballar para suplilo. Preguntan pola inauguración da biblioteca municipal. Eu avisareilles. Non se preocupen, cando vai a ser a inauguración, estarán ustedes convidados como corresponde, poderemos compartir unha xornada fantástica. Deso mismo, ademais, comprenderán vostedes que non é algo que nos decidamos e fajamos solos. Na inauguración da biblioteca ten que participar nomeadamente as administracións que colaboraron para facelo posible, nomeadamente Delegación do Goberno. A Delegación do Goberno este mesmo martes tuve unha ocasión de falar do asunto, de ver a ver cales son as datas que temos disponibles uns e outros para buscar unha data común, etc. Pero ainda esta semana rematamos a tramitación da xustificación da subvención, con éxito, ademais.
porque ademais tamén durante os últimos meses vense planteando, bueno, pues, moi fora de plazo, non se vai chegar, a xestión que estamos levando a cabo é nefasta e vai supoñer quizás a perda dunha subvención importantísima, bueno, unha serie de cosas que se foron dixendo. Bueno, acabouse a obra en plazo, xustificouse a obra perfectamente cun esforzo tremendo dos departamentos involucrados, nomeadamente do Departamento de Intervención e do Departamento de Secretaría, xustificouse todo sin ningún tipo de problema e además dispoñeremos da biblioteca cando corresponda a maior brevedade posible e inauguraremosla nos próximos días. Moi probablemente a mitad de decembro teremos ese acto inaugural para que ademais de facer o acto protocolario, pois que o desexe poida ver o estado final da actuación que se levou a cabo, non? A valoración das obras executadas polo Consello, non sei cantas veces o abordei tamén, non? E a valoración que fago non pode ser outra que moi positiva, non? É dicir, durante este último ano vense executando unha cantidad de obras importantes e en paralelo que eu creo que rara vez se veu nos últimos exercicios, non? E efectivamente non é algo que aparecera da nada. Cando nós entramos aquí había unha serie de obras pendentes de licitación e de execución que se iniciaron naquel momento. Eso ten un lado positivo e ten un lado negativo. O lado negativo é a capacidade de supervisar, de artellar e de regular tamén dos departamentos de contratación e de secretaría todo ese traballo, non? Que se está desenvolvendo dunha maneira correcta, acusando retrasos importantes en algunha delas, nomeadamente na de Quintáns, da que falamos unha serie de veces tamén destacada, e que ten que ver co que xa se explicou 1001 veces. Que ten que ver co que xa se explicou 1001 veces e que ademais poden acceder aos informes técnicos que xustifican as ampliacións de plazo correspondentes e canto corresponde, non? Houve que afrontar diferentes dificultades, nomeadamente a dureza do terreo para poder levar a cabo a actuación, etc. E ademais, esa, como resultou adxudicataria de outras obras á mesma empresa, bueno, pois, canto máis se retrase unha, máis retraso van a acumular as outras, porque acabar unha para empezar outra, ou terán que dispoñer do persoal, da maquinaria e demais. Entón, unha vai nos afectando a outros. En calquer caso, a actuación en Vilas rematarase para a semana, de Quintáns moi probablemente tamén, para a semana empezarase a actuación na Casilla, inmediatamente despois en Tarajoña. Mencionaba unha vostede de abastecemento na Burata, da que sinceramente non teño conhecemento. Na Burata non hai rede de abastecemento, nin se prevé de maneira inmediata. A rede a día de hoxe está moi lonxe do núcleo da Burata, pero, bueno, teñen ustedes conhecemento desa actuación, benvida sea. Tamén tiñan antes conhecemento do outro no Porrón e máis no Bosque, e máis falaban dos 1.500 euros, non? O dos contratos de servicios pendentes de licitación, tamén é destacable que o pregunten, non? Quero dicir, con vostedes no goberno finalizou a relación contractual coa empresa que viña facendo a recollida do lixo e non licitaron o servicio. Con vostedes no goberno finalizou o contrato do servicio de abastecemento e saneamento e non licitaron o servicio. Con vostedes no goberno finalizou o contrato do servicio de axuda no fogar e non licitaron o servicio. Tampouco exploraron outras vías para a xestión. Con vostedes no goberno asumimos a EDAR sin que tampouco licitaron o servicio. Home, insisto, fan ben vostedes en ser críticos, en ser exixentes, pero sean razonables e responsables. Se todo isto canto veño que relatar non se fixo nun período de tempo importante, déanos un pouco de cuartelillo neste ano que levamos, non? Déanos un pouco de cuartelillo. Falaba antes do traballo de licitación do contrato de xestión de lixo que está en marcha. Mencionaba ademais o da piscina. O da piscina, insisto, consulten a documentación ou se non pídena. Encargouse xa fai meses a redacción dos pregos técnicos correspondentes a unha empresa que ten que facer un traballo previo importante, ten que pedir uns informes correspondentes, ten que contrastar unhas primeiras impresións cos departamentos afectados e a partir de aí plantear algo que despois, unha vez asumido polo goberno, se lle poida trasladar á corporación, efectivamente, como antes se mencionaba, para levar adiante algo consensuado, participativo, cando además falamos de servicios que non vamos a licitar para un ano, nin para dous, nin para o que dure este goberno este grupo no goberno. Vamos a licitar para máis anos. Entón, temos que ter esa responsabilidade de que a corporación participe. Pero para que a corporación participe temos que dar algo. Ese algo, pois é o que se está facendo.
Ese ACO é o que se está facendo. E, ademais, insisto, consulten. Nós, no que poidamos, naqueles servicios que finalizan na legislatura, póñense os medios para licitalo. Vostedes, os que finalizaron cando gobernaban, deixaronnos quedar. Entón, bueno, insisto, críticos e exixentes, pero razonables e responsables. Preguntaban tamén polos investimentos aprobados. Algúns están aí e outros están en fase de execución. E algúns están aí para ver. É dicir, un dos que mencionaba antes ten que ver cunha tarima nas escolas vellas da Atalaya. Unha tarima que se puxo fai unhas semanas para que acollera ese espacio o comedor do CRA. Está executado, está para ver. Hai outras que están en marcha e que se pode retrasar máis ou menos polas disponibilidades nos nosos propios proveedores. Seguramente nas próximas semanas, coincidindo co parón navideño, se pode executar o peche do lateral sur da Grada de Vilas, que estaba incluída. Aproveitando ese parón, se poderá levar a cabo unha actuación nos banquiños do campo da Lomba, que estaba incluída. Entón, bueno, imos avanzar. Unha vez que temos o crédito aprobado e dispoñemos deses fondos e temos as actuacións vistas cos distintos proveedores e eles teñen esa disponibilidade, imos avanzando. Outros quedarán para máis adiante en función desas circunstancias, pero bueno, están aí para ver as cousas que se van facendo, non? E o que ten que ver co estado das mocións, pois entenderá que non lle poido relatar aquí cal é cada unha delas desde o 1 de xullo de 2023 hasta a fecha de hoxe, pero convocarei esa comisión, efectivamente, dedicada a analizar esa cuestión e poderemos falar largo e tendido de cada unha delas, non? E creo que con isto dou por contestado a todas as preguntas e invítolles a que recapaciten, non? Efectivamente, na súa labor na corporación. Xa non só porque yo dixa eu, porque eu, bueno, chamáronme ditador, unha serie de cuestións, non só porque yo dixa eu, mire tamén o que din os outros grupos da oposición. Miren tamén o que din os outros grupos da oposición, porque hai incluso outros grupos que teñen o mesmo número de conselleiros que vostedes, pero fan, ao mellor, un uso máis responsable dos mesmos, non? Entón, bueno, anímolles a que recapaciten sobre ese tipo de cuestións. E nada máis, e dou por rematada a sesión.